Todos os rapaces queren que os pais lles compren videoxogos, pero cales son os máis propicios para a súa idade? Aquí entra en xogo a clasificación PEGI, que se basea na idoneidade e non na dificultade, e clasifica se é apropiado ou non para certos xogadores segundo a súa idade. Etiquetas por idade. PEGI 3. Considérase adecuado para todas as franxas de idade. PEGI 7. O contido do xogo inclúe escenas ou sons que poden atemorizar os máis cativos. PEGI 12. O videoxogo presenta violencia algo máis explícita, aínda que non é realista e afecta principalmente a personaxes de fantasía. PEGI 16. Entra nesta categoría a violencia ou actividade sexual que se asemella á realidade. PEGI 18. Corresponde coa clasificación para adultos. Inclúen unha representación de violencia brutal, asasinatos sen motivación e violencia exercida contra seres indefensos. PEGI. Recomendación de guía parental. Ademais, conta con descritores de contido como violencia, linguaxe ordinaria, medo, xogo, sexo, drogas, discriminación, inclúe compras. Estas clasificacións son unha orientación para os pais á hora de decidir mercar un determinado produto a un rapaz. Estes códigos son utilizados e recoñecidos en toda Europa e contan co apoio da Unión Europea. Porque en ciberseguridade a clasificación conta.